Hoxe queremos ensinarvos unha peza moi especial coa que traballamos e que en realidade forma parte da nosa historia e da nosa tradición, o gramil. O gramil é unha ferramenta tradicional usada en carpintería, ebanistería e para trazar liñas paralelas ao bordo dunha peza de madeira. É unha ferramenta fundamental para marcar o centro dunha peza e durante séculos formou parte do traballo cotidiano nos talleres. Está composto por un vástago axustable, unha punta de marcar e un cabezal que guía e fixa a medida para poder traballar con precisión. É un obxecto moi sinxelo en apariencia, pero que responde a unha gran intelixencia técnica desenvolvida ao longo do tempo. Interésanos especialmente porque representa moi ben o tipo de obxectos que nos gusta recuperar, ferramentas nadas do oficio, deseñadas para durar e pensadas para cumprir unha función concreta con precisión. É tamén unha peza que fala do mundo do taller, dos procesos invisibles que hai detrás dos obxectos feitos a man. Moitas veces, cando pensamos en artesanía, pensamos no resultado final, pero ferramentas como estas nos lembran que tamén existe unha cultura material ao redor dos propios procesos de facer. O gramil forma parte desa tradición. É unha ferramenta ligada á carpintería, pero tamén é un obxecto que expresa coñecemento, utilidade, deseño esencial, e por iso parecíanos tan importante compartir con vos a súa existencia. Porque dende Atalanta tamén disfrutamos moito recuperando e dándolle vida e valor a pezas vinculadas ao noso oficio e á historia das ferramentas.